A Praza de Barcelos está no punto de mira do Concello de Pontevedra. A intención do goberno local é levar adiante unha reforma integral do entorno, tanto do seu interior como do pavimento que a rodea. Bueno, se vai a cambiar, se vai a mellorar, se vai a tamén cambiar os aparcamentos en superficie, poñerlos, non sei se vai a eliminar algún, poñer en línea, bueno, en fin, xa veremos, ¿no? Pero en todo caso sí que ahora mismo o pavimento de lastro está en malas condicións e bueno, canta moito. Independentemente que a nosa prioridade sempre os tráficos peonís. Os coches están en segundo plano en Pontevedra. A decisión está tomada, pero polo de momento o goberno local non se marca prazos para levala adiante. Levo 20 anos de alcalde e cada vez manexo al menos porque a vida dá moitas voltas, non? Entendes? E entón, pois, para que vamos a dar unha data se ao final pois, se complica ou non se complica? Hai unha decisión política de rematar. Esta é unha plaza céntrica da cidade que ten moitísima vida e que hai que mellorala, e nos aspectos que se pode mellorar se mellorará o antes posible, pero eu non vou a poñer unha data porque logo ao final non. O importante é o feito, non? Esta actuación sumaríase ás intervencións que o Concello está a realizar nesta zona. Tras as obras da Rúa Lepanto tamén se dá por rematada a actuación na Rúa do Rouco. Os nenos de infantil entran por esta porta, teñen unha beira-rúa de 5 metros, sin perigo ningún. Temos que seguir traballando aquí, aí quedan pendientes algunhas cousas que están en marcha, que é o tema do transformador. Logo queren facer tamén unha actuación aquí diante entre o Colexio Barcelos e a plaza para xogos dos nenos, que está consensuado coa AMPA, que se fará unha vez que se acabe de poñer o transformador, pois facer un pintado de xogos, non sei, xogos populares ou de algún tipo. Si queda pendente cumprir o compromiso adquirido sobre o transformador que se atopa no Colexio de Barcelos. A intención é soterralo, medida que aínda non se tomou. Sabemos onde se vai facer, que é por ali, se deixou xa a infraestructura feita aquí para conectar, e que, en todo caso, a obra civil a vai a facer o Concello, contratar o Concello, e despois eles fan a obra de eléctrica, non? Segundo Fernández Lores, ademais da reforma da propia Praza de Barcelos, queda pendente a da Rúa Padre Fernando Olmedo, que o Concello tamén ten en mente.